Cando sobre un obxecto actúan varias forzas, pódese obter unha única forza que produzca exactamente o mesmo efecto que todas as forzas actuando á vez. A esa forza chámase forza resultante e calcúlase sumando vectorialmente todas as forzas que actúan sobre o obxecto. A continuación o que imos ver son distintos casos para poder coñecer e calcular esta forza resultante. O primeiro caso vai a ser o máis sinxelo, cando as forzas teñen a mesma dirección e o mesmo sentido. As dúas van na mesma dirección, polo tanto o vector represéntase como líneas que van na mesma dirección, é dicir, co mesmo ángulo e o mesmo sentido. As dúas van cara a dereita. Pois neste caso, a forza resultante será unha forza de igual dirección e sentido que as forzas, é dicir, neste caso, para a dereita, e o módulo, que tamén é importante, será o sumatorio dos módulos. 5 máis 3, 8. Polo tanto, a forza resultante será unha forza de 8 newtons. Cando as forzas teñen a mesma dirección pero sentido contrario, teremos que ter en conta o signo das forzas. É dicir, de novo se utilizaremos o criterio de signo que estábamos afeitos a empregar, signo positivo cando va á dereita, signo negativo cando va á esquerda. Por lo tanto, a forza resultante será a resta da forza que iba en sentido positivo da forza que iba en sentido negativo. 6 menos 2, 4 newtons. A forza resultante final será unha forza de 4 newtons cara á dereita. Cando as forzas teñen distinta dirección e sentido, véase a forza F1 e a F2 que teñen un ángulo alfa, non se pode facer aplicando as reglas anteriores. Para iso se utiliza un método gráfico e un método numérico. No método gráfico se utiliza o que é a regla do paralelogramo, que é construir o paralelogramo formado entre a forza F1 e F2 e a forza resultante vai a ser a diagonal deste paralelogramo. De forma numérica, é dicir, para calcular o módulo desta forza resultante, faremos uso dunha función trigonométrica que indica que a forza resultante será a raíz cuadrada de F1 elevado ao cuadrado máis F2 elevado ao cuadrado máis dúas veces a forza 1 e a forza 2 por unha función trigonométrica que é coseno de alfa, o coseno de o ángulo alfa, que veremos a continuación como se poden calcular. Un caso particular o temos cando as forzas son perpendiculares. F1 e F2 son perpendiculares con un ángulo de 90 grados. Pois neste caso se aplicará Pitágoras, que non é máis que unha particularidade desta ecuación, posto que o coseno de alfa, o coseno de 90 dá 0 e polo tanto só nos queda os términos F1 ao cuadrado e F2 ao cuadrado, que é o que se coñece como o teorema de Pitágoras. É cateto contiguo, cateto oposto e a hipotenusa. E así sería como calcularíamos a forza resultante entre dúas forzas perpendiculares. Cando hai máis de dúas forzas concurrentes, podes empregar un novo método gráfico coñecido como a regla do polígono para calcular esta forza resultante. Para iso, o que se fai é dibuixar cada unha das forzas a continuación da seguinte, mantendo a mesma dirección, o mesmo módulo e o mesmo sentido. Colocaríamos a continuación de F1 F2, despois colocaríamos F3, a continuación de F2, mantendo o mesmo tamaño do vector, a mesma dirección e o mesmo sentido, é dicir, paralelo ao F3 inicial, e a continuación F4. A forza resultante terá como orixe a primeira forza e como extremo a última forza. Este método non me permite calcular numéricamente o valor da forza resultante, que iso é ser moi importante para estes exercicios de dinámica. Hai veces que é importante exactamente o contrario, que é unha determinada forza, descompoñela en dúas forzas que o seu sumatorio dé exactamente esta forma orixinal. É dicir, descompoñer esta forza F en dúas componentes, Fx no eixe X e Fi no eixe Y, perpendiculares entre elas, é dicir, con un ángulo de 90 grados. Para elo, fanse uso do que se coñecen como funcións trigonométricas, seno e coseno, que serán dous conceptos que daredes en matemática. Como se calculan estas funcións trigonométricas? Bueno, pois de xeito moi sinxelo. O seno de alfa calcúlase como o cateto oposto ao ángulo, é dicir, o lado do triángulo que se encuentra enfrente, é dicir, F sui, partido sempre pola hipotenusa, F. E o coseno de alfa calcularase como cateto contiguo, é dicir, F sub x,
partido pola hipotenusa que era f. Estas relacións trigonométricas nos permitirá pasar do valor f, que era o valor orixinal, o ángulo alfa que o coñecíamos e calcular a componente f sub x e a componente f sub y. Tamén temos que recordar que, dado que se trata dun triángulo rectángulo, podemos aplicar o teorema de Pitágoras para relacionar fx, fi e o valor da forza total. Neste exercicio nos preguntan que, dado o valor da forza F de 20 newtons e un ángulo de 45 grados coa eixe X, calculemos a componente Fx e a componente Fi. Para resolver este exercicio teremos que facer uso das funcións trigonométricas que dimos anteriormente, coseno e seno. O coseno de alfa definíase como o cateto contiguo partido pola hipotenusa, que neste caso era f, polo tanto, fx partido por f. E o seno de alfa definíase como o cateto oposto, é dicir, f sub y, partido pola hipotenusa, que era f. F sub y partido por f. Como realmente en este exercicio que me preguntan é calcular o valor de f sub x e de f sub y, son os que deixamos libres na ecuación. E así, f sub x vai a ser a forza f por el valor numérico do coseno de alfa e f sub y vai a ser f por el valor numérico de seno de alfa. Neste caso, teremos que sustituir a f e o alfa polos valores que nos dá o exercicio. F sub x, por tanto, será f, 20 newtons, polo coseno de alfa, que era 45, 20 polo coseno de 45. F sub y calcularese do mesmo xeito, 20 polo seno de 45. Para calcular o coseno de 45 e o seno de 45 faremos uso da calculadora que ten unha función específica para empregar estas funcións trigonométricas. Polo tanto, f sub x será 20 polo coseno de 45, que son 0,7, dando lugar a 14 newtons, e f sub y será exactamente igual 20 polo valor del seno de 45, que neste caso coincide 0,7, dando lugar tamén a 14 newtons. Por que coincide o valor do coseno e o valor do seno? Porque o ángulo é a metade do ángulo de 90 grados, 45 grados. Noutros casos, en donde o ángulo sexa de 30, de 60, non vai a coincidir o valor do coseno e do seno, como veremos en outros exercicios. Imos facer un exercicio onde, tendo dúas forzas de 3 newtons e 4 newtons, imos a calcular a forza resultante en distintas situacións, cando o ángulo de 0 grados, é dicir, cando teñen a mesma dirección e o mesmo sentido, cando o ángulo é de 90 grados, que quere decir isto, que son perpendiculares, e cando o ángulo é de 180 grados, que quere decir isto, que forzas de 3 e 4 newtons teñen a mesma dirección pero sentidos contrarios. Primeiro caso moi sinxelo, temos dúas forzas f sub 1 e f sub 2 na mesma dirección e sentido. A forza resultante será unha forza coa mesma dirección e cuxo módulo coincide coa suma dos dous módulos de 3 e de 4. Polo tanto, a forza resultante será unha forza de 7 newtons no mesmo sentido e dirección que as dúas forzas. Para o caso B, me di que o ángulo é de 90 grados entre F1 e F2. Polo tanto, terei que aplicar Pitágoras. Construirei o paralelogramo, neste caso un rectángulo, e dibuixo a diagonal. Ese vai a ser a forza resultante. Esa é gráficamente a forza resultante. Pero canto vale o valor numérico deste módulo? Aplicarei o teorema de Pitágoras. A forza resultante será a raíz cuadrada de f sub 1 ao cuadrado máis f sub 2 ao cuadrado. Cando nun exercicio me di que o ángulo de 180 grados, o que me está dicindo é que teñen a mesma dirección, pero teñen sentido contrario. Polo tanto, para aplicar o cálculo da forza resultante, terei que ter en conta o sentido dos dous vectores. Temos un sentido positivo, que é a forza de 3 newtons, e un sentido negativo, que é a forza de 4 newtons. Para calcular a forza resultante, farei o sumatorio das dúas forzas, pero tendo cuidado e sabendo cal é o signo de cada unha das forzas. Unha vai en sentido positivo, polo tanto darei o valor máis 3 newtons, e a outra vai en sentido negativo, e polo tanto terei que darlle o valor de menos 4 newtons. Neste exercicio que imos a calcular é a forza resultante cando o ángulo é diferente a 90 grados ou a disposición do ángulo de 90 grados é diferente ao eixo X e Y. Neste caso, o vamos a facer por un lado gráficamente e despois trataremos de coñecer o valor numérico de esa forza resultante. No primeiro exercicio que facemos é dibuixar o paralelogramo para calcular como vai a ser a forza resultante gráficamente e agora, dado que o ángulo de 90 grados, aplicaremos Pitágoras para coñecer o valor do módulo desta forza resultante.
Para o caso G faremos exactamente o mesmo. Dibuixaremos o paralelogramo entre a forza de 3 newtons a 2 newtons e calcularemos a forza resultante aplicando a ecuación que nos permitía calcular numéricamente a forza resultante en donde incorporábamos o término coseno de 30 grados, como veremos a continuación. Sustituiremos os valores das forzas na ecuación correspondiente. F sub 1 pode ser 2, 2 ao cuadrado, F sub 2, 3, 3 ao cuadrado, máis 2 veces 3 por 2 polo coseno de alfa. Cal é alfa? 30 grados. E así resolveremos e calcularemos o módulo da forza resultante. O vector sería o que aparece dibuixado no paralelogramo, aínda que non temos a información da súa dirección con exactitude respecto ao eixo horizontal, que veremos a continuación como se poderían desenvolver estes exercicios. O exercicio H farémolo exactamente igual. Para calcular gráficamente a forza resultante, construiremos o paralelogramo entre a forza de 2 newtons e a de 3 newtons e, a continuación, calcularemos numéricamente aplicando a ecuación da forza resultante cando existe un ángulo. Neste caso, o ángulo vai a ser de 120 grados. Pero que ocorre cando teño máis de dúas forzas? Neste caso é un caso sinxelo, todas teñen a mesma dirección e sentido contrario, polo tanto poderei aplicar a regla que viñamos aplicando ata agora. A forza resultante terá a mesma dirección, dado que todas tiñan a mesma dirección, e o módulo da forza resultante será o sumatorio das forzas tendo en conta os signos. Hai dúas forzas que van na mesma dirección, teñen signo positivo, 4 newtons e 2 newtons, e hai unha forza que vai en sentido contrario, que indicarei con un valor de menos 3 newtons, e así resolverei o exercicio. Como ocurría en cinemática, este valor de máis 3 newtons nos está indicando que a resultante vai en sentido positivo. Que ocorre neste exercicio? Que teño moitísimas forzas, teño 4 forzas. Para resolver estes exercicios teremos que facelo por etapas. A primeira etapa é sumar todas aquelas forzas que teñen a mesma dirección, é dicir, neste caso, sumar todas as que están no eixe Y. E sumar as que están no eixe X, neste caso só existe unha. E unha vez que xa teñamos dúas forzas, unha no eixe X e outra no eixe Y, aplicaríamos Pitágoras. Sempre os exercicios vanse desenvolver deste xeito. Todas as forzas nun mesmo eixe se sumarán, tendo en conta as que son positivas e as que son negativas, e as forzas que están no outro eixe tamén sumaránse. Neste caso, só temos unha. Isto daría lugar a dúas forzas, unha no eixe X e outra no eixe Y, que, despois, aplicando o teorema de Pitágoras, poderíamos calcular a súa forza resultante global. Xa temos únicamente dúas forzas, unha no eixe X de 2 newtons e unha no eixe Y de menos 2 newtons. Como calcularemos a forza resultante? Aplicando Pitágoras e construindo o paralelogramo, de tal xeito que nos dará a diagonal a forza resultante. O valor numérico calcularase utilizando o teorema de Pitágoras, cateto cuadrado máis cateto cuadrado e aplicar a raíz cuadrada. O que a forza resultante é a diagonal deste triángulo. Como calcularemos a forza resultante para este exercicio no que aparecen tres forzas e unha delas non está no eixe X ou no eixe Y? Bueno, neste caso é un caso
un poquinho máis complexo. Temos unha forza no eixe Y, polo tanto non teríamos que facerlle nada. Temos a outra forza no eixe X, tampouco teríamos que facer nada. Pero temos unha forza de 80 newtons que está con un ángulo de 30 grados respecto ao eixe X. Que temos que facer? Bueno, pois aplicar unha das cuestións que sabimos anteriormente, que é descompoñer esta forza de 80 newtons en dúas componentes, nunha componente X e nunha componente Y, del tal xeito que agora todas as forzas estarían no eixe X e no eixe Y. Teríamos dúas forzas no eixe X e dúas forzas no eixe Y e aplicaríamos o mesmo que fixemos no exercicio anterior. Calcularíamos a forza resultante no eixe Y, tendo en conta os signos das dúas forzas, calcularíamos a forza resultante no eixe X, tendo tamén cuidado cos signos, teríamos xa únicamente dúas forzas no eixe X e no eixe Y e despois calcularíamos, aplicando Pitágoras, a forza resultante. Polo tanto, en todos estes exercicios temos que facelos por etapas. O primeiro, por tanto, será ver cales son as forzas que non están nos eixes X e Y. Neste caso, só temos unha forza, a de 80 newtons, e unha vez que temos identificadas as forzas, descompoñelas nas coordenadas X e nas coordenadas Y. Como vemos aquí neste gráfico, a forza de 80 newtons descompónse para dar lugar a unha componente X e unha componente Y. Como se calcula a componente X e a componente Y? Aplicando as funcións trigonométricas que vimos anteriormente. O coseno de alfa é cateto contiguo partido por hipotenusa, que é a forza, e o seno de alfa é cateto oposto partido por hipotenusa. Despexamos o valor da fx e da fi e sustituímos o valor de f por 80 e o valor de alfa por 30 e teríamos xa as componentes x e a componente y desta forza. Xa temos, por tanto, as componentes X e a componente Y da forza. Refacemos, por tanto, o exercicio, pero sustituindo esta forza de 80 newtons polos valores de Fx e Fi, como veremos no seguinte gráfico. Xa temos únicamente 4 forzas, e as 4 nos eixes X e nos eixes Y. Dúas forzas no eixe X, a de 69,28 en sentido positivo e a de 40 newtons en sentido negativo, e outras dúas no eixe Y, a de 60 en valores positivos e a de 40 newtons en sentido negativo. Que nos queda facer agora? Calcular a resultante, e para eso farémolo tendo claro os eixes nos que nos atopamos e os signos, e así faremos a resultante no eixe X, restándolle a 69,40 e calcularemos tamén a resultante no eixe Y, restándolle a 60, 40 newtons. Temos xa únicamente dúas forzas, unha no eixe X de 29,28 newtons positivo, quere decir que vai cara á dereita, e outra no eixe Y con un valor de 20 newtons tamén positivo, quere decir que está indo en sentido positivo. Polo tanto, xa nos quedaría a etapa final, que é calcular a forza resultante de dúas forzas perpendiculares, que veremos a continuación. Queda, por tanto, a etapa final. Temos únicamente dúas forzas, unha no eixe X de 29,28 newtons e outra no eixe Y de 20 newtons e, polo tanto, poderemos aplicar o teorema de Pitágoras para calcular a forza resultante. Xa temos o valor da forza. A forza resultante ten un valor de 35,46 newtons, pero hai algo que non sabemos. Que ángulo ten respecto á horizontal? Para calcular este ángulo alfa, aplicaremos de novo as funcións trigonométricas, pero teremos que facer unha operación inversa, como veremos agora. A incógnita é o ángulo alfa, pero sei o valor de Rx, que son 29,28 newtons, e o valor de R, que son 35,46 newtons. Polo tanto, podería aplicar esta ecuación trigonométrica para calcular o valor de alfa. Sustituirei o valor de Rx por 29,28 e o valor de R por 35,46, obtendo o valor do coseno de alfa.
Como calculo ahora o valor de alfa que está dentro do coseno? Facendo a operación inversa, e iso se chama arcoseno, de tal xeito que quedaría como vos mostro a continuación. Na calculadora, a función arcoseno aparece como cos menos 1. Daríamoslle a esa tecla e nos permitiría calcular o ángulo de 34,41 grados. Estaría, por tanto, perfectamente definido a forza resultante con un valor numérico de 35,46 newtons e un valor de ángulo de 34,41 grados respecto a horizontal.